José Antonio Dono visitou hoxe as obras de rehabilitación de Tres Fontes. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou hoxe as obras de rehabilitación de Tres Fontes e lavadoiros en distintas parroquias e que están incluídas dentro dun proxecto do Plan FESL. En total serán 16 as intervencións previstas. Este proxecto consiste na actuación de conservación de fontes e lavadoiros en distintos puntos do concello e que foi adxudicada a principios de xuño á empresa Grapemar SL por un importe de 177.069 euros. A intención destas actuacións é mellorar as condicións das fontes do noso concello, continuando cun programa iniciado o ano pasado e incluído no Plan E. O noso municipio conta con moitos afloramentos de auga, que no pasado serviron como lugar de provisión de auga para todas as tarefas domésticas, pero tamén para o encontro e a vida social das parroquias. Por ese motivo, forman un patrimonio histórico e paisaxístico que dende o concello se pretende restaurar e poñer en valor. As fontes visitadas hoxe atópanse nas parroquias de Ribeira e de Berres. A fonte do Pazo Ribeira está datada en 1928 e consiste nun caño de pedra coroada por unha pedra triangular e rodeada por un muro baixo do mesmo material e que verte sobre unha pía con lavadoiro. As súas aguas abastecen tamén unha pequena presa de rego. Ademais da limpeza xeral do conxunto da fonte e do seu entorno, levará unha nova coberta con 4 piares de granito do país, 2 vigas de madeira e 5 viguetas que soportarán un entaboado e unha cubrición de tella do país. Pavimentarase con enlousado a área entre as 4 piares da coberta, abranguendo a fonte e o lavadoiro. A fonte do Piñeiro, tamén en Ribeira, foi construída no ano 1935, con ladrillo e morteiro. Neste caso, acondicionarase o entorno da mesma, realizando muros de contención nas marxes do espazo que ocupa, ademais de pavimentar o seu contorno e facer unha condución das augas. Tamén se cambiará o caño na actualidade de PVC por un máis axeitado. A fonte e o lavadoiro da Ribeira, Berres, datados en 1957, son na actualidade pouco accesibles, debido á maleza e á vegetación existentes ao seu arredor. A actuación contempla o pavimentado con grava moída do acceso á fonte e o cambio da coberta de fibrocemento e moi deteriorada na actualidade por unha nova de tella do país. Tamén se canalizará o abastecemento e a saída das augas cara a un pequeno regato que parte dela, xa que na actualidade recibe, ademais das augas do propio afloramento, a escorrenta de pluviais, o que facía que se atopase a